Pois moi bo día a todos e a todas. Iníciase a sesión extraordinaria do Concello Pleno do día 24 do 4 do ano 26 para tratar os seguintes asuntos incluídos na orde do día. O primeiro é o expediente 189/2026, adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de envases domésticos lixeiros e de papel cartón dun só uso. Ten a palabra o señor secretario para que dea de lectura o dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de abril do ano 26. Cando queira. Bo día, damos conta deste ditame, cuxa parte resolutiva é a seguinte. Elevase ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de envases domésticos lixeiros e de papel cartón dun só uso, que se insire como anexo. Facultar ao señor alcalde como representante legal desta corporación para que asine este convenio e a súa documentación complementaria. Terceiro, remitir certificación deste acordo á Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático xunto coa correspondiente solicitud de adhesión ao referido convenio. Cuarto, unha vez asinado o convenio, publicar na sede electrónica a información a que se refire o artigo 8.1b da Lei 19/2013 do 9 de decembro de transparencia e acceso a información pública e bo goberno. A Comisión de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo do Partido Popular e da concelleira do Grupo Mixto e 2 abstencións dos concelleiros dos grupos do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, trátase dun convenio, igual que o que xa nos adherimos de envases domésticos de vidrio no mes de novembro, pero neste caso é para a xestión de residuos de envases domésticos lixeiros e de papel a cartón. A recollida de papel e cartón fai nunha empresa privada contratada polo Concello, dado que o Concello non ten nin medios materiais nin persoais para facelo dentro do Concello. En cambio, a recollida dos envases lixeiros do contenedor amarelo faise con medios propios e dá resposta de forma xeral á actuación da cesión dos envases lixeiros e os RAP de Ecoembes. Ao igual que outra adhesión, entendemos que se trata dunha medida moi beneficiosa para o noso Concello, posto que vai permitir que a xestión destes residuos poida mellorar a reciclase e mellorar a recollida dos mesmos. Mellorando a reciclase, baixará o peso e, polo tanto, a factura que lle temos que pagar a Sogama baixará. E, aprobando esta adhesión, podemos beneficiarnos das melloras de carácter retroactivo dende 1 de xaneiro do 2024. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Bos días a todas e a todos. Desde o MNG imos comezar analizando non só o que hoxe traen aquí para aprobar, senón tamén como volven traer a pleno. Porque as formas en política, señor Calvín, son o reflexo da xestión de quen goberna, que xa coñecemos e padecemos todos os veciños e veciñas de Ortigueira. Hoxe convócanos a un pleno extraordinario cun custo organizativo e institucional innecesario, para aprobar a adhesión a un convenio que leva sobre a súa mesa desde principios de febreiro. Fai 2 meses. Tiveron 2 meses para preparar a documentación e a oportunidade de traelo e aprobarlo no pleno de marzo. Pero como xa lles ocorreu noutras ocasións, pola falta de planificación, de traballo e de organización do seu goberno, traino hoxe, a poucos días de que remate o prazo de 3 meses que marca a Xunta para non perder a retroactividade dos pagos. Esa é a súa xestión. Señor Calvín, e concelleiros e concelleiras do PP, poden admitilo, volvéronlles entrar as presas. Isto non é unha urxencia sobrevida. Isto é a falta de planificación e improvisación. É gobernar a golpe de corre, maruxa, que non chegamos, porque non fan os deberes a tempo. Sobre o fondo do asunto, o BNG non se vai opoñer a que Ortigueira reciba o financiamento que lle pode corresponder. Faltaría máis. Pero non nos enganemos. Este convenio é un contrato de adhesión onde que amarga as condicións é Ecoembes.
un sistema que representa os intereses dos produtores e das grandes multinacionais, e non necesariamente dos veciños e das veciñas de Ortigueira. Dinos que imos cobrar máis, pero non se garante en ningún punto que se cubra o 100% do custo real do servizo. Ademais, o convenio exixe uns niveis de calidade moi estritos na recollida. Se o lixo non cumpre estes estándares, o Concello cobra menos. E saben en quen acaba repercutindo esa diferenza? Pois se non o sabe, señor Calvín, sobre a veciñanza de Ortigueira. En definitiva, pídenos aprobar isto sen saber canto nos custa. O secretario xa indica no seu informe que non entra a valorar os aspectos económicos. E no caso do informe de intervención, o que se nos di é que estamos ante unha adhesión a un marco xurídico de colaboración, sen efectos económicos inmediatos, polo que a fiscalización se producirá máis adiante, cando se executen as actuacións con contido económico. E iso é o que nos preocupa. Porque a pregunta é clara. Hai algún informe técnico que asegure que o que imos ingresar de Coembes cobre realmente o que custa prestar o servizo en Ortigueira, cos seus medios e os seus custes? Xa sei que non van contestar, pero nós preguntámoslo. E tamén imos preguntar se imos asumir compromisos sen ter esa garantía. A nós sí que nos gustaría que nos contestaran. E solamente que a veciñanza de Ortigueira tamén ten interese en que lle conteste. E o que precisa Ortigueira, cando falamos de xestión e reciclaxe de residuos, é que desde o goberno local se presente un plan de mellora de recollida, con medios e campañas efectivas, e non só de publicidade e propaganda, por moito que lle guste isto último. E tamén é preciso, por transparencia económica, que se dea conta neste pleno, de forma periódica, das cantidades ingresadas e das perdas por impropios. Porque queremos saber se este convenio ao final si é beneficioso ou non para a nosa veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas grazas. Ben, eu recordo que xa no anterior acordo co tema do vidrio, nós xa preguntábamos se había algún tipo de estudio económico no que se basasen para saber cal era a opción que se elexía entre as tres, non? Volvémonos a topar co mismo tipo de convenio e volvemos a estar sin ningún tipo de estudio económico, non sabemos os custos, nin o que se recicla, nin o que se digamos, o que se ingresaría polo reciclase, non? Entón, faltanos ese tipo de estudio económico, faltanos tamén que tampouco se fai nin se fixo un estudio para saber canto reciclamos e canto deberíamos reciclar. Nos falta tamén, porque falan de que con este convenio se mellora a reciclase. Eu penso que este convenio xa é un convenio que xa se aprobou noutras ocasións e non co convenio se mellora a reciclase. A reciclase seguramente se mellorará pois concienciando a xente, mellorando as instalacións dos contenedores, etc. Penso que nesto andamos bastante coxos en tema do servicio de recollida de basuras, dos contenedores, da colocación de contenedores, etc. Entón, nós estamos de acordo coa adhesión do convenio, pero nos falta moito traballo previo para poder adoptar este tipo de acordos. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Buenos días, señor alcalde, buenos días a todos. Bueno, nós estamos de acordo na renovación, porque é unha renovación. É unha renovación dun convenio que xa ven de gobernos anteriores e que beneficia ao Concello tanto na xestión como no diñeiro. Nosotros somos incapaces de facer este traballo dentro do Concello e desta forma podemos facer mellor o servicio. Creo que o seguinte paso que tiñamos que dar, agora que se pode, é repercutir o beneficio no recibo que se lle cobra aos veciños. Se xestionamos mellor, que se xestiona mellor, se se aforra, que se pode aforrar e ainda se pode aforrar máis, pois este aforro que vai a repercutir nas arcas municipales en sentido positivo, que se repercuta no recibo dos veciños tamén. Que non quede así a cousa, non? Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra, señor Cartelli. Gracias, buenos días. Bueno, como ya se ha dicho, este expediente, ¿verdad?, se refiere a la adhesión del convenio marco de colaboración entre la Consellería del Medio Ambiente y Cambio Climático y los sistemas de responsabilidad ampliada del productor.
es una cesión a un convenio semejante ya al aprobado en el Pleno del 28 de noviembre. Este era relativo a los envases de vidrio, ecovidrio, y el actual se refiere a los residuos de envases domésticos ligeros y de papel cartón de un solo uso, ecoembes. En este expediente consta una memoria justificativa del convenio firmada por el ingeniero técnico agrícola, un informe jurídico que consta de unos antecedentes que con fecha 4 de febrero se remite el proyecto a este ayuntamiento invitándolo a la adhesión de dicho convenio. Una legislación además aplicable y fundamentos jurídicos del convenio, pues según el artículo 32 del Real Decreto le corresponde a las entidades locales la organización total de la gestión de los residuos de envase o bien a la gestión parcial. En el caso del presente convenio, la ERRAP no organiza, solo financia. Según los informes jurídicos, en el caso que nos ocupa, la adhesión a este convenio depende del Pleno Corporativo como órgano competente y con esta finalidad se trae al Pleno. A mayores, entendemos que este convenio es beneficioso para los intereses municipales y que en la actualidad la recogida de papel y cartón lo hace, como saben, una empresa privada contratada por el ayuntamiento, ya que éste no dispone de personal ni de vehículo específico para la recogida. Y por otro lado, desde el punto de vista económico, según los informes de intervención, no supone ninguna carga económica. Y además, si hay una mejor recogida de este tipo de residuos, disminuirá el peso total de residuos enviados a Sogama, con lo cual la factura será de menor cuantía. Gracias. Muchas gracias, señora Cartelli. Pois, como se dice, e o comentaron tanto o señor Penabad Muras como a señora Cartelli, pois este convenio é similar ao que xa nos adherimos para a xestión de envases domésticos de vidrio de un só uso, que agora a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático ofrece ás entidades locais a adhesión a un convenio marco asinado tamén pola Consellería coas ERRAP para a xestión de residuos de envases domésticos lixeiros e de cartón, e a día de hoxe a recollida de papel e cartón o fai, como xa saben todo o mundo, unha empresa privada contratada polo noso Concello, xa que o Concello non dispón desas infraestructuras. Actualmente o servicio de recollida de envases lixeiros no contenedor amarelo realízase con medios propios e dá resposta de forma xeral á actual adhesión dos envases da ERRAP con ecoembes, e, polo tanto, entendemos que é un convenio beneficioso para os intereses municipais e a súa veciñanza e nos vai a permitir a xestión destes residuos de un modo que se poida alcanzar obxectivos de reciclaxe e recollida establecidos na normativa vixente. É necesario aprobalo con maioría absoluta, polo tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións, pois prospera. Moitísimas gracias a todos. E pasamos logo ao segundo punto da orde do día, que sería o expediente 699/2026, que é un proxecto de restauración das marismas da ensenada de Mera na ría de Ortigueira. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21/4 do ano 26. Cando queira, señor secretario. Gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto da parte resolutiva deste ditame, no que se indica, de acordo co anteriormente exposto, elévase ao pleno da corporación a seguinte proposta de acordo. Primeiro, o Concello de Ortigueira comprométese, unha vez finalizadas as obras incluídas no proxecto Restauración das Marismas da Ensenada Mera na ría de Ortigueira, ao seu mantemento nos termos que se concreten na acta de recepción ou, do ser o caso, un instrumento de colaboración que se suscriba para estes efectos. Segundo, o Concello de Ortigueira recoñece expresamente, tal como establece o artigo 111.3 da Lei de Costas, que a obra está exenta do abono de tasa pola expedición de licencias exixibles con arranxo a legislación urbanística. Terceiro, remitir certificación deste acordo á demarcación de costas de Galicia para os efectos que procedan. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 5 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e da concelleira do Grupo Mixto,
así como unha abstención do Grupo Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a demandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, dende fai anos o Concello ven demandando a mellora a demarcación de costas do antigo establecemento da acuicultura mariña para peixes e moluscos que está en estado de abandono. Bueno, unha vez feitos todos os trámites, e este proxecto vai ser executado pola demarcación de costas e é necesario que o Concello se comprometa despois a facerse cargo do seu mantemento como ven no expediente. A finalidade de dito proxecto é a recuperación ambiental e convertir en marisma dita zona. Esta obra é moi beneficiosa, aínda que supoña un custo no mantenimento da mesma, unha vez feita, posto que se recuperará un espacio natural, además de ser desfrute para os veciños e un recamo turístico para os visitantes. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xial. Moitas grazas, señor alcalde. Desde o BNG queremos deixar clara a nosa postura sobre o fondo da cuestión, que consideramos que a recuperación ambiental das marismas da enseada de Mera é unha bella aspiración desta organización e unha necesidade urxente. E máis, tras o abandono da concesión. Este espazo natural non pode seguir degradándose. Por lo tanto, que o Ministerio se decida por fin a actuar é unha noticia moi boa para o noso Concello e consideramos que recuperar a nosa ría e investir no patrimonio natural de Ortigueira e tamén de quen vive nela, ou de quen vive dela. Agora ben, o BNG non confunde a necesidade da obra coa falta de previsión política. Vostedes traen un informe de intervención que di que isto non ten custe ningún. Acaba de dicir a Consellería de Facenda que sí que vai ter un custe bastante alto para o seu mantemento. E claro, o informe do inspector é correcto, que hoxe non saen cartos da caixa, pero sí sairá no futuro para a súa conservación e mantemento. E iso, como lle gusta dicir a vostede, señor Calvín, é facer trampas ao solitario. E últimamente o que vemos aquí neste pleno é que lle gusta facerse trampas a si mesmo. O que hoxe asinamos é un compromiso de que, en canto o Ministerio remate, o Concello asuma a súa conservación. O informe do técnico municipal, señor alcalde, recolle que o mantemento se vai realizar a medio e longo prazo. Isto significa que nun ambiente de salitre e con kilómetros de madeira, na práctica, pois sabemos o que pode pasar, non? A degradación e que a madeira se podra e que teñamos que facer o recambio. E a quen lle vai custar iso? O Concello de Ortigueira. Xa sabemos que vostede está contento co Ministerio, que, por certo, pertence a ese goberno ao que ás veces lle gusta criticar e atacar. Xa sabemos que vostede está contento. Por ello vai poñer os cartos para a foto da inauguración. Pero Ortigueira vai pagar a factura da conservación e o mantemento para sempre. E se non nos facemos cargo do mantemento da conservación, non hai que ir moi lonxe de aquí para saber como remata esta historia. Podemos ir a Morouzos, podemos ir á Lagoa de San Martiño ou outras tantas pasarelas de madeira que temos no noso Concello. En Morouzos, o Estado tamén fai, e fixo, e fará grandes inversións en pasarelas de madeira, barandas, casetas, etc. E cal é a realidade que temos, pois, que a conservación e o mantemento non se fai. E pasa o que pasa. Están na situación na que están. E iso é porque desde o Concello, pois, non temos os cartos, ou non temos o equipo, ou non temos o persoal para a súa conservación. E nós aceptamos isto sen máis. Queren que Mera sexa un Morouzos 2.0? Esa é a nosa pregunta. Porque no informe técnico tamén se avisa de que vai haber uns 4.000 metros cadrados de rozas anuais, cando teñen prácticamente as 22 parroquias deste Concello abandonadas pola maleza porque o servizo de rozas non dá abasto. E agora van a comprometerse a rozar 4.000 metros cadrados en Mera, que solamente se trae que facer varias veces o ano, non só unha vez. E isto todo de por vida. De onde van sacar o persoal e os medios, señor Calvín? De onde? Fai pouco o señor concelleiro Ponce dicía que, bueno, así cun ton un pouco vacilón, non? Que era a primeira vez que en Ortigueira tiñamos 3 tractores para os desbroces. Pero vaya, debeuxe esquecer dicir que nunca tivemos tantos tractores e que nunca tampouco se rozou en Ortigueira. Señor Calvín, sabes o que dicía o meu avó?
Ter o ferro no galpón e a silva na estrada non é xestionar. Anóteo, porque das persoas vellas aprendese moito. E o BNG vai actuar con responsabilidade ambiental e vai votar para que se recupere Meira, porque o noso patrimonio non pode esperar por vostedes. Pero hoxe, os 6 concelleiros e as concelleiras do PP aproban isto sen saber canto custa unha táboa de madeira e sen saber quen vai coller a desbrozadora. E remato cunha proposta para vostedes, señor Calvín. Empece xa a negociar un convenio de cofinanciamento co Estado ou coa Xunta ou coa demarcación de costas, porque se o Ministerio restaura, o Ministerio tamén pode axudar a conservar. Exerza de alcalde, deixe de buscar unha nova foto para o seu álbum particular e defenda o peto dos veciños e das veciñas de Ortigueira. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, eu tamén, por suposto, estamos de acordo co proxecto. Polo que vimos no proxecto hai unha parte moi importante de temas de reciclaxe dos materiales que se teñen que sacar de aí cando se fixo o proxecto das ameixas. Pero sí que é verdad que realmente o que aprobamos hoxe aquí é o mantemento do proxecto a posteriori. Hai unha cousa que está clara, é que non é o mismo ir mantendo unha obra regularmente ou un proxecto regularmente que deixalo abandonado e despois, aos 20 anos, ter que renovar todo o material que, por exemplo, que pasou con Morouzos. Penso que o proxecto de Morouzos debe ser do 2007, 2008 por aí, e penso que a primeira vez que se fixo algo foi estes días cando se renovou a pasarela da Lagoa de San Martiño. É dicir, estuvemos 20 anos comprometidos tamén a facer o mantemento desa obra e non se fixo prácticamente nada durante eses 20 anos. Claro, pasa o tempo e despois, cando hai que renovar todo, o custo é moito máis elevado que se fixera un mantemento como hai que facelo. Entón, nós o que pedimos aquí é que se adquirimos este compromiso de mantemento, pois que se faiga, que non se deixe abandonado durante outros 15 ou 20 anos e que despois cheguen aquí as seguintes xeracións e teñan que volver a aportar unha cantidad importante de diñeiro porque nós non fomos capaces de manter o compromiso que hoxe vamos a aprobar aquí. Nada máis. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Isto que vamos a aprobar hoxe para interés de todos os veciños e veciñas e do Concello de Ortigueira é algo que se iniciou no 2023, no noso mandato. Ainda está en prensa a nota. En febreiro de 2023 visítanse as obras pola subdelegada de Goberno e o jefe de marcación de costas comprometéndose á redacción do proxecto de restauración dos viais da Marisma de Mera para que sea aberto ao público, que levou bastantes anos conseguir que se pudera abrir ao público esa zona e que se pudera visitar. Nese momento tamén falamos ante o jefe de marcación de costas coa familia do antigo propietario desa explotación que levaba a xestión e que, hoxe tamén temos que recordar todo o traballo da demarcación de costas do Estado e do seu jefe que peleou durante moitos anos para poder recuperar esta xestión, que non foi fácil, foi bastante difícil. Logo que de toda esta negociación de moitos anos conseguiu falar ca familia, chegar a un acordo e aquí estuvo a familia no Concello, estuvo unha alcaldía comigo en ese momento e comprometeronse, entre outras cousas, algo importante, que é a cesión dunha parcela que había, ou que hai todavía, entrando na zona das marismas, que eu creo que é algo importante, porque aí vais necesitar tamén zona de estacionamento. E en ese momento a familia comprometíase a que esa propiedade deles externa, a cesión gratuita ao Concello desta parcela, que é entrando na zona á esquerda. Eu penso que agora é o momento tamén de retomar esta situación, porque no olvido non quedou. En ese momento eu comprometínme con eles a que
a que sí que estábamos de acordo en aceptala, polo menos por parte do Goberno. Logo habría que traerlo ao pleno, porque este tipo de aceptación é un tema de pleno e de aprobación pola Corporación Municipal con a votación maioría absoluta, non? Pero eu creo que para nós e para os veciños que sería bon, porque ali non hai onde estacionar. Tendríamos que estacionar nos viais de acceso. E se se fai uso, como eu penso que se pode facer uso de toda esa zona, vai facer falta este espacio. Logo, eu creo que aquí o importante, aparte de aceptar este acordo que traemos hoxe a pleno, é retomar esta negociación coa familia do propietario. Nada máis. Por outro lado, estamos contentos de que este paso se de adiante. Eu creo que a conservación este espacio casi que é o de menos, porque é bastante sinxelo. Son viais e despois madeira, que, bueno, a madeira hai que conservala na medida de reposición, porque o plazo que ten de duración esta madeira que se instala, pois é de, como moito, de 10 anos, 10-15 anos. A partir dos 10-15 anos toca repoñer que prácticamente a totalidade da madeira, non? É algo que ten unha vida útil curta. E nada máis, señor alcalde. Moitas gracias, señor Penados Muras. Ten a palabra, señor Cartell. Gracias. Bueno, pues este proyecto del que se viene hablando tiene por objeto la recuperación ambiental de 60 hectáreas en la ensenada de Mera. Dicha recuperación se realizará mediante los procesos de limpieza, desbroce y reacondicionamiento de dicho espacio. Estas obras son de gran impacto para la conservación de los espacios naturales, poniendo en valor la ría de Ortigueira. Por consiguiente, se ve que concurren razones para ser una obra de interés público. Por lo tanto, se eleva al Pleno esta propuesta, que viene además acompañada de varios informes. Trae un informe emitido por el ingeniero técnico agrícola con fecha del 16 de abril de este año, en el que concluye que una vez finalizadas las obras, el Ayuntamiento será el encargado de realizar el mantenimiento, que lo divide en dos fases, a largo y a medio plazo, que incluye el mantenimiento del camino, de los bordes de madera, de las barandas de madera, de los bancos y las mesas de madera y del observatorio de aves, y un mantenimiento a corto plazo, que es el que trata de realizar 1 o 2 desbroces anuales de toda el área afectada. Además, tiene un anuncio en el Boletín Oficial del Estado, ¿verdad?, con el fin de que cualquier persona o entidad pueda presentar las alegaciones y observaciones que crea oportunas, así como un informe de secretaría donde se expone el proyecto en el tablón de anuncios del Ayuntamiento desde el 8 de marzo al 18 de abril del 24 y donde no consta que se presenten alegaciones ningunas. Y también importante, tiene un informe de intervención donde se informa favorablemente y que dicho proyecto está exento de abono de la tasa municipal por concesión de licencias urbanísticas. Por lo tanto, no procede practicar liquidación por dicho concepto. Como resumen, presentamos el proyecto y el Pleno acordará lo que crea pertinente. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelle. Pois, nada, simplemente decir que o diálogo entre as administracións pois é o que trae consigo pois avances e proxectos en colaboración. E igual que se fixo en Morouzos, que agora pois como a pasarela que vai ao que sería a Laguna de San Martiño e todas as pasarelas de acceso á praia, e que agora tamén empezaremos co tema de Espasante e demais, pois este é o proxecto que ten que ver con Mera e esta zona da marisma de Mera na desembocadura do río. Por lo tanto, son proxectos en colaboración, como non pode ser de outro xeito, non é? En este caso, coa colaboración co Goberno do Estado, e como eu sempre me gusta dicir, eu creo que as persoas están para falar, para negociar e para chegar a acordos, e eso se fixo. E, polo tanto, isto que traemos hoxe pois é ese acordo que, como acaba de decir a señora Cartelle, pois xa ven de lonxe, e como dixo antes o señor Muras, pois de moito máis lonxe, verdad? A demarcación de costas de Galicia pretende executar unhas obras comprendidas
nun proxecto que se chama, en términos xerais, Restauración das marismas da ensenada de Mera na ría de Ortigueira. Para que o interesa, claro, o Concello de Ortigueira pois ten que estar aí tamén para apoiar e ten que facer a súa parte, que non creo que sea moito o tema de manter, como se dixo aquí, pois que este tema de madeiras e demais que teñen unha vida útil pois non moi longa de 10-15 anos, pois que cando se vayan deteriorando, pois nosotros as reparemos, verdad? Que é o que se espera como mínimo da nosa administración. As obras consisten principalmente na recuperación ambiental nunha superficie da ensenada de Mera na ría de Ortigueira, onde se atopan pois un antigo establecemento de acuicultura mariña para peixes e para moluscos, que actualmente está abandonado. Por lo tanto, vamos a solucionar un problema de abandono, donde antes pois había unha empresa que se encargaba de facer pois explotación de acuicultura e hoxe pois non hai absolutamente ali nada, non? As actuacións que se contemplan no proxecto son desbroce e limpeza do terreo, con arbustos e, sobre todo, con medios mecánicos que se emplearán, eliminación das plantas exóticas que hai ali, a retirada de calquer material antrópico existente no ámbito do proxecto, como restos de madeira, metais, botellas, vidros, redes, lixos, etc. Retirada tamén de aproximadamente 48.000 metros cúbicos de terras, pedras e diques que forman os 3 cabalóns, a retirada das comportas que originalmente permitían xestionar a lámina de auga mediante a desmontaxe ou demolición das partes metálicas e dos elementos de formigón, reacondicionamento do camiño de acceso perimetral norte nunha senda peatonal de 1,20 km de longitude por 3 metros de ancho. No extremo oeste acondicionarase unha área destinada á observación dos páxaros, cun observatorio de madeira no extremo. E no extremo leste, acondicionarase tamén unha área de descanso con bancos de madeira. Ambas áreas dispoñerán de paneis informativos e ao longo de toda a senda e ao longo tamén do exterior da mesma instalarase un valado que actuará como elemento de protección peonil. Acondicionamento tamén vexetal do entorno da devandita senda peatonal. En definitiva, un proxecto ambicioso que vai a poñer en valor unha zona de interés turístico moi importante e tamén medioambiental. A curto plazo, o mantemento a executar sería unha ou dúas rozas anuais de maneira mecanizada de aproximadamente 4.000 metros cuadrados de superficie e, aínda que o custo para o Concello estimamos que é asumible polos beneficios que vamos a ter recuperando e poñendo en valor esta zona. Polo tanto, eu agradecer a costas do Estado este proxecto que se vai a executar en Ortigueira e que vai a disfrutar a veciñanza de Ortigueira. Ao final o que queremos é iso, non? Poñer en valor o que sabemos que temos, que é unha beleza natural moi importante, igual que en Morouzos ou na Laguna de San Martiño ou agora en Espasante, que tamén vamos a iniciar aí tamén un proxecto, e, por tanto, eso é o que lle ofrecemos á cidadanía, proxectos e cousas para que esa cidadanía disfrute do que temos. Votos a favor do proxecto? Votos en contra? Abstencións? Pois moitísimas gracias a todos, bo día, moitas gracias.